traballei moitísimos anos como técnico facendo un pouco de todo, fixen radio, fixen tele, fixen cine, fixen un pouco de todo. Participo nun par de canles de YouTube, unha delas sobre arte, que igual a coñecedes, se chama El Pasquino, na que falamos de arte así, de actualidade artística e demais. Gustaríame comezar falando un pouco sobre o propio concepto de YouTube ou de Twitch ou de todas as cousas que poden ser en streaming ou de gravar vídeos. Por unha banda, un formato novo, un formato que se está desenvolvendo agora mesmo, que igual dentro de 5 anos é distinto, igual que agora mesmo é distinto de como era fai 5 anos. Entón, seguramente o estándar vai elevándose pouquinho a pouco, e para poder ser un comunicador e crear un contido con calma, temos que ter moi ben atado o resto das cousas de antes, porque senón vai se nos facer bola. Hai que pensar iso, que somos seres visuais, pero, curiosamente, YouTube é un medio que fundamentalmente é sonoro, porque ti podes estar vendo un vídeo dunha hora dunha persoa explicando algo que este un pouquiño fora de foco, pero se tes que escoitar algo de media hora, que soa mal, que soa lonxe, ou que non das entendido o que se di, en plan, que dixo, cal é a palabra. Eso é incomodísimo. E ademais marca como un nivel entre algo que é pro ou que non é pro. É dicir, se soa ben, pois está ben feito, é un audio profesional. Se teño que estar poñendo a orella aí, pois xa como que me dá un pouco de preguiza o tema, non? Se eu só tivera hoxe 20 minutos, centraríame só nunha cousa, que é a localización. E isto é común a vou facer unha canle de YouTube co meu móvil, é igual de común a vou a facer unha superproducción de 20 millóns de euros. Onde gravas as cousas é o fundamental. O primeiro seguramente que teríamos que pensar é se o facemos dentro de casa ou nun espacio pechado ou se o facemos fora. Fora, xa vos digo, é sempre moito máis complicado. Vamos poñer o caso estándar e é que estivéramos facendo unha canle de YouTube, como vos estou vendo, os que vos estou vendo, dentro dunha casa. Entón, temos que ter moi claros momentos nos que e os lugares onde temos unha certa paz sonora. Tan importante ou máis que os ruidos exteriores son os ruidos interiores. Que pode ser un ruido interior? Pois literalmente calquera cousa. Hai moita xente que se pon moi nerviosa e fai ruidos. Hai xente que está grabando nunha cadeira que fai un escándalo terrible. Hai xente como o meu caseiro que decidiu que poñer luz desta nunha habitación era unha idea maravillosa e, polo tanto, se encendo a luz artificial, teño un ruido de fondo. Unha vez que teño un sitio que é tranquilo, como pode ser esta habitación, como soa esa habitación, como soa ese lugar. Vale. Xeralmente, o maior problema que imos a topar con todo isto é a reverberación. Os lugares que están baleiros, ou os lugares que teñen moitas superficies planas, como un cuarto de baño, un pabellón polideportivo. O mellor xeito de medir a reverberación? Unha palmada. Chegades a un sitio, se o audio tarda máis dun segundo en desaparecer de todo, mal sitio. Acertades coa localización é cando temos posibilidades de sacar algo que soe ben cun móvil. Cos aparatos máis caros, eses que costan 20.000 euros todo o equipo, nun sitio ruidoso, non sacas un bo resultado. Eu se collo o móvil e falo esta distancia vai ir guai. Pero seguramente se gravo esta distancia, o primeiro que pensarei será faime cabezón, véxome raro, mellor o deixo aí, bótome así para atrás. Entón, é moi importante a distancia. A máis cercanía, máis calidade de audio. Iso é así. Por sorte, en YouTube, últimamente se nos podemos permitir ter un micro aquí e ninguén diría que movida, iso, como aconteceu iso? Como chegou ese obxeto estrano aí? Tipos de micrófonos según a súa captación, é dicir, cara onde escoitan os micrófonos. Ben, vou falar de 3 tipos. Hai máis, pero vou falar de 3. Os teléfonos móviles, as tablets, as cámaras reflex e demais, o que levan é un micrófono omnidireccional. Que quere dicir iso? Que dalle igual. Bueno, non sei se o sabedes, o micro do teléfono é ese buratiño pequeno que está aí a carón do cargador. Prefiro dicilo, seguro que o sabedes, pero prefiro dicilo, vale? Eu, se estou falando con alguén, podo falar así, ou podo falar así, pero non teño por que falar así. Vale, así como cando colles un micro dis teño que falarlle así, porque senón non me escoitan, e cando falas coa tua nai polo móvil non lle dis mamá, eu estou ben, que tal papá, espera? Sí, xa... Non,
falas a esta distancia ou falas así, ou se tes o móvil do revés, soa igual. E se o alonxas un pouco, sigues escoitando ben, se non hai moito ruido e demais. Porque un micro omnidireccional da igual que lle fales así, así ou así ou así. Capta por todos os lados. O seguinte micro serían os cardioides, que xeralmente nos micrófonos aparece esa marca que vedes aí. Bueno, tedes no esquema tamén. Un microcardioide tería un pouco como un diagrama, un pouco como se fora un fungo, ou un fungo nuclear, algo así. Se eu lle falo neste sentido estaría ben, se eu lle falo neste sentido estaría ben, se eu lle falo neste sentido estaría ben, pero se eu lle falo de atrás, ou así moi de lateral, xa non soaría igual. E o seguinte tipo de micrófonos que máis nos vai interesar, e creo que non está no esquema, serían os micrófonos de cañón. O micrófono de cañón, que é toda esta peza, digamos que o micrófono remata aquí. Sería só este cachín, vale? E todo este cacho de aquí, o que fai é que as sinais de audio que lle chegan lateralmente queden discriminadas, queden anuladas. Entón, os tres modelos de micrófonos que nos interesan son os omnidireccionais, que están en case todos os aparellos, os cardioides, que son o máis estándar dentro da fabricación de micrófonos, e os de cañón. Para que isto funcione, tes que estar nun sitio onde non teñas moito ruido e que estés a distancia de brazo. Vale, non máis. Podes ter o teléfono aquí, podes ter o teléfono aquí, e se estás nun sitio maravilloso no que non hai nada de ruido e tes un chorro de voz brutal, podes poñerte a 1 metro, 1 metro e medio. Mais non. Se queres facer un plano medio ou se queres facer un plano de corpo inteiro, xa liaches, porque só vas a escoitar a reverberación, só vas a escoitar como rebota o que estás dicindo dentro dunha sala. Vale? Unha cousa non nos vayamos a pasar de listos. Os pops. É dicir, un pop é isto que vai ser desagradable, vale? Un pop, onde está o micro, é cando dis cousas con P, como Pepe ou Partido Popular, moi preto do micrófono. Entón, ter claro onde temos o micrófono, coidar un pouquinho iso, agarralo, igual que coidamos de non meter o dedo en riba a cámara, vale? Pois facer o mesmo co audio. Onde está o micrófono, fixarnos onde está o micrófono do noso móvil e coidalo. Despois, periféricos. É dicir, non teño máis, teño só un móvil, pero que podo facer, ademais de como podo mellorar o meu móvil. Ben, a min encántame esta idea, vale? Uns cascos Bluetooth xeralmente son unha moi boa idea. Da igual o que faga, como está pegado á miña cabeza, literalmente, non teño que estar pendente de que falei para ali e non me escoitaron. Está pegado á miña cabeza e xa está. Que fago se quero ou teño que gravar algo en exteriores? Que fago, sobre todo, co vento, que vai a ser o noso gran problema nos exteriores. O mínimo vento que teñamos xa supoñe un problema para os nosos teléfonos. Ben, Ricote, que se lle di moitas veces, é unha páxina, bueno, unha páxina non, é unha marca británica que fai solucións contra o vento. O que nos propón son unhas pegatinas. Isto coñecedes, non? Isto é un softie, isto é un... Bueno, claro, mandei vos a páxina e agora estou vos dicindo isto non é que matar o gato, sino que isto é o protector contra o vento do micrófono. Ben, pois digamos que nesa páxina Raikot o que nos vende é unha pegatina moi pequeniña deste material. Este material que fai? Bueno, pois fai que o vento non chegue adentro do micrófono, por así dicilo, e ao mesmo tempo fai que non sou como se estiveras falando así. Nesa páxina de Raikot realmente teñades o trebello que teñades, eles propoñen unha solución para solucionar iso. Rode Smart Lab Plus. Vale. Ese micrófono que estás vendo é un micrófono de garabata, vale? Non é este que teño aquí, sería un micrófono destes que se conecta directamente ao teléfono móvil e tiras para diante. O que ten Rode, en xeral, hai de todo como en botica, o que ten Rode é que ten precios moi populares e xeralmente un estándar de calidade bastante alto. O Rode Smart Lab é unha solución maravillosa, vale? Si, o que ten o Rode Smart Lab, insisto, o que teño aquí non é o mesmo, este que teño aquí é un Sennheiser. O que teñen é un cable moi longo, vale? Este de 2 metros e pico, entón eu podo poñerme aquí, poñer a cámara a 2 metros e pico, enchufar o micro a cámara e de repente podo falar con ele.
respecto aos micros de garabata, os micros que técnicamente moitas veces se chaman lavalier. Ben, estes micros son moi sensibles. E ademais, como están colocados no corpo da persoa, xeralmente están suxeitos a movimentos. Entón son micros que tens que colocar moi ben e que tens que ter cuidado con ele. Pero que a miña canle de YouTube vai de coller un micrófono e sair á rúa e preguntarlle a xente que opina sobre calquera cousa. Ou, non sei, é unha cousa fora de casa e preciso ter un micro de man. Ben, pois aí tedes un exemplo de micro de man que vai enchufado ao móvil. Vale? O bo, que colocas a fonte de audio exactamente onde ti queres. É dicir, Luar, dende fai 20 non sei cantos anos. Non teño o micro aquí, pase o que pase, non vai haber nada que soe máis alto que a miña voz pegada ao micro. Eu non teño un móvil, eu teño unha cámara. As cámaras en si mesmo gravan. Pois xeralmente o audio da propia cámara non mola, vale? A solución fundamental para iso, aquí, por exemplo, de Sennheiser, xa tedes opcións que están máis ou menos nos mesmos prezos. Que opcións dá isto? Bueno, pois como vedes, son micrófonos que se enganchan aquí na zapata do flash, vale? Enganchanse aí, enroscanse, teñen un cable que se enchufa a entrada de audio da vosa cámara. Sexa a cámara que sexa, bueno, a ver, aí igual sí que hai algunha que non ten entrada de audio e demás. O micro vai aquí arriba e é un micro de cañón, vale? Un micro de cañón que vai aquí arriba, ¿no? Por exemplo, Jaime Altozano grava así, está a moi pouquiña distancia, está a menos dun metro e soa estupendamente ben. É unha opción moi boa. Estaríamos xa ante uns elementos, deberíame dicir, semiprofesionais. Micrófonos inalámbricos. Ben, micrófonos inalámbricos, caro. Vale, aquí non hai solución intermedia. Atopei uns micrófonos inalámbricos que custan 50 euros. Mal. É dicir, vai a ser como un walkie-talkie de Play School. É dicir, vai escoitarse algo? Seguro. Vai soar ben como para poder poñelo nunha canle que a xente entende? Seguramente non. Opcións. A serie, o máis económico, a serie Zen de Sennheiser son unha petaca, emisora e receptora que custan 300 euros cada unha das pezas. E precisas as dúas, vale? Estamos falando de 600 euros. O bo diso, eu poñolle un micro aquí a unha persoa que vou entrevistar, senta ali nunha esquina da habitación, eu coloco a cámara a 5 metros, fago un plano moi bonito, podo tirar de zoom, rompo o fondo, rompo con foco o fondo da estancia e todo o tema. Coloco o receptor do outro lado, enchufo o receptor a miña entrada de audio. A solución económica para iso, volvo con Rode, é unha cousa que teñen os de Rode que se chama Rode Wireless Go, que son emisores e receptores de Bluetooth. Vale? Pois como eu estou empregando estes cascos, coa sinal de audio. A parella, o emisor e receptor, custa uns 200 e pico euros. Que sigue sendo unha tela, pero está bastante máis axeitado que outro. O tema. O Bluetooth non é tan bo de momento como as radiofrecuencias. Pero xusto para unha canle de YouTube dunha persoa falando, son perfectos. É que eu non teño ninguna cámara, nin estou grabando co móvil. Eu o que fago é falar diante dun ordenador. Contábavos, micrófonos USB. Se o voso xeito de traballar, de crear contido é eu coloco mediante do meu ordenador, da miña cámara web, enchufo un micro ali, doulle a gravar e todo funciona de xeito máxico. Teño dentro dun só micrófono, teño o micrófono e a tarxeta de audio. Ben, para o que estamos falando aquí son perfectos. O problema, eu non podo coller un micrófono USB e leválo a unha foliada a gravada. Tería que levar tamén o ordenador. O propio micrófono xa transformou a sinal en ceros e uns, e se o conecto a unha mesa de son, non soa. E agora chegamos á parte máis complexa de todas, vale? Que é ter separados a máquina que rexistra a imaxe e a máquina que rexistra o audio, vale? Isto é o que se leva facendo no cine toda a vida. Eu aquí, técnicamente, se me preguntades como técnico, diría,
separa as cousas e vas ter moita máis calidade. Agora, como creador de contidos, digos que é complicado, que é moito máis fácil liala tendo máis trebellos que tendo todo unificado. Vale? Entón, iso que o teñades en conta. Cousas de postproducción moi breves, vale? Unha vez que xa estamos no entorno digital. Cousas cos que podemos conseguir que os nosos vídeos funcionen ben. Efectos que podemos empregar e temos músicas que podemos empregar. YouTube Studio ten un montón de efectos e ten un montón de cousas cos que podes empezar a xogar. Receitas sinxelas para a postproducción máis alá de todo isto. Un dos erros que cometemos máis frecuentemente é ter audios moi dispares dentro dun vídeo. Nun cacho que estou berrando teño este volumen, en outro cacho no que estaba así de baixón, pois teño este volumen. O mellor xeito de escoitalo, de saberse todo este equilibrado, é escoitalo moi baixiño, é dicir, baixar o volumen a 1, e se tes menos 1 mellor, nun sitio onde non teñas case ruido, e tratar de escoitar, tratar de ver se entendes todo o tempo que se está dicindo, vale, cun volumen nulo. E ides ver que se tedes ondulacións, vai haber momentos nos que si escoitedes e outros momentos nos que non escoitedes. Entón, aí tedes que nivelar. Máis cousas. 2 plugins cos que eu sí que vos animaría a probar os presets que teñen, sen meternos en como funcionan ou demais. Compresores, é dicir, probar os compresores o que fan é facer que todo o audio non teña picos, vale? Que en vez de ser un audio que vai facendo así, despois ten unha parte baixa, despois unha parte moi alta, o que fai é meterlle aí, planchalo un pouco. E o que fai é que non teñamos sustos de vellos. Despois hai un plugin que teñen case todos os cacharros, case todos os editores, que é a normalización, que é un instrumento de Satán, pero que ben empregado pode funcionar ben. O que fai o normalizador é colle toda a túa sinal de audio e o punto máis alto, onde máis volumen tes, ti podes dicirlle que queres que ese volumen este a menos 6 decibelios, ou a 0 decibelios, ou a menos 12 decibelios, e ele automáticamente o coloca nese punto. Nunca distorsionar, nunca pasarnos, nunca chegar ao vermello, nunca chegar a ese cero do que estábamos falando. Agardo que o pasarades ben, que vos fora interesante. Deixo aquí, gracias polo vosso tempo, agardo que vos fora interesante, e ata a próxima.